No Centro de Formación Audiovisual da Deputación, agromou Amor Viaxeiro, a curtametraxe do alumnado desta escola premiada no primeiro concurso de curtas Netflix Tour España. Como dirías que é España sin decirlo? Que nos enteramos da convocatoria a través da escola, eh, que normalmente nos, nos envían información sobre eso, eh, concursos de curtas, etc., Entonces, bueno, empezamos a, a investigar un pouco as bases e, e a partir de aí comezamos un pouco a traballar xa e, no guión. O certame anima os participantes a crear historias que poñan o foco na diversidade e singularidade dos territorios, cidades e povos de España. Trata principalmente a historia dunha boa e súa neta. A boa está comezando a ter problemas de memoria e, entón a neta un día descobre unhas fotografías antigas dun viaxe que a súa boa realizou cando era nova e dase conta de que cando a boa ve esas fotografías eh, recorda perfectamente a súa viaxe, as súas vivencias eh, fai moitos anos atrás. Así comeza unha viaxe por distintas localizacións que completarán a trama do proxecto que o xurado valorou pola súa calidade creativa, originalidade e solvencia do equipo. Creo que é importante resaltar o traballo que fixemos eh, de cara á presentación diante dos, do xurado porque creo que fixemos un bo traballo e que incluso eh, chegamos a gravar un pequeno vídeo de demostración de como sería un pouco a dinámica da recreación das fotografías por parte da neta. Entón, creo que eso tamén se valorou. O equipo de Amor Viaxeiro está formado por alumnos acabados de chegar ao centro de audiovisuais. A formación recibida nestes primeiros meses do curso foi decisiva. Digamos que eh, ademais do nivel do, da parte técnica de control dos equipos que tamén se realiza aquí na escola, pois toda a parte de eh, guión, organización, preproducción, pois son cousas que se traballan e que facilitan moito o traballo despois agora que um, hai que leválo, digamos, á vida real sen dúbida é un revulsivo para o resto de estudantes da, da escola e os futuros estudantes que esperemos que se, se apunten, que se matriculen, porque é un, un premio no? Que, que non esperaban e que fan que, bueno, que se metan un proxecto profesional, grabando unha curta profesional para Netflix e Tour España, e, e todo o soño no? Do, dun alumno que, que chega aquí á escola. O premio acadado ascende a 7.000 euros para poder producir, filmar e posproducir a curta. Creemos que é unha, unha, unha oportunidade moi importante para nós, para, sobre todo, eh, para aprender a facer as cousas no, no mundo real, en unha producción real, con un presuposto real, digamos. Eh, tamén creo que nos sirve para traballar como equipo, para poder eh, seguir facendo cousas no futuro, que creo que podemos eh, que somos un bo equipo e que podemos chegar a, a facer cousas interesantes no futuro xuntos. Neste momento, Amor Viaxeiro atópase na fase de preprodución. A escola eh, creo que o o eixo fundamental de todo porque os alumnos Eh, fixeron o proxecto en base a, a ser alumnos daqui da escola eh, os profesores eh, a dirección pues, en todo e sobre todo pois pues, a, un pouco a dinámica de traballo que, que ten que ser eh, nunha escola eh, en proxectos profesionais no? esa é a idea O traballo ten que estar rematado no mes de decembro coa ilusión de chegar a ser un éxito nas nosas pantallas